Además están desta maneira impresos porque resulta que cando os quixen imprimir de que que só tiña 2 folios e un da xunta, entón pois impriminos deste xeito. O caso é que son poemas de mocidade, poemas anteriores todos ou case todos ao ano 2002, incluso hai algún do ano 1996, etc. Poemas de cando eu tiña 17, 18, 19, 20 anos, 21, 22. Agora se teño xuntos todos. Sí, máis ou menos. Agora son un chisco máis maior e escribo dun xeito completamente diferente a como escribía daquela. Pero iso non quita que certos poemas destes que siga tendo pois certa predilección por eles que me gusten. Entón, bueno, pois vou aproveitar para citar tamén algún deles. Este, por exemplo, foi escrito no ano 2001, tendo en conta que estamos no ano 2019, pois van a losa 18 anos. E pertencía a un poemario que levaba por título Surrealismo Isabel e que foi publicado na revista do colectivo Sacou, na Caramusa, e tamén na revista Casa da Gramática, unha revista de Noia. E o poema este di así. Insisto, son poemas que non teñen absolutamente nada que ver co que fago agora, pero, bueno, son outra parte de mí tamén. E din así. Tenme conta do chapeu, que sustento a cabeza mollada de whisky, e eina meter na fonte a refrescarme, porque aínda é cedo esta noite e presa non hai. Mañá habemos liscar no sofrer co café do amor e do sono. Dareiche en homenaxe no silencio e dúas landras para te sepultar dun xeito definitivo, aínda que regreses en homenaxe pola carballeira da Alameda máis unha vez.